It's a fantastic instrument that is in the Galician gaita because it represents to me and to us an exemplar or an original type of European bagpipe. And our own bagpipe, we know, has developed quite considerably in the last 200 to 300 years. We're talking big timescales, of course, and has changed perhaps from a basic type such as we have in Galicia, with particularly with 1 or 2 drones and with a chanter. But that basic type is very familiar to us. And it's a very successful bagpipe because it probably represents quite an old form, as I'm saying, and it has survived very successfully. Hugh Chief é a máxima autoridade en coñecementos históricos sobre a Highland bagpipe. O profesor escocés defende a importancia dos corredores atlánticos antigos que relacionaban os noroestes de Irlanda, Escocia, Francia e España e a idea de que por eles viaxaban as gaitas. I think that's one of the most exciting ideas about our present research, that the link might be on the Atlantic Ocean and might be on a north-south axis to the west of our islands, to the west of France and to the west of the Iberian Peninsula. But the exciting aspects of present-day research is that those links go back not 1,000 years, not 2,000 years, but possibly 3,000 years. I've put forward a suggestion that just as likely line of development might have been the gaita coming on a western Atlantic corridor from Galicia through Ireland into Scotland, because we share all the same traditions. Viviu anos de gloria e anos de rexeitamento. Confraternizou con masas corais, clarinetes e acordeóns. Fíxose escoitar entre burgueses e deserdados, en catedrais e en seráns. Polemizou e reconciliou. A gaita galega, o símbolo do país. Hai moitos anos, fará, non sei, máis de 2000 anos, de 2000 anos para atrás, quero decir, a xente en todo o vello mundo, desde Xapón hasta aquí, usaban instrumentos que se tocaban coa boca, pois como ese, non, 2 tubos tocados na boca, un facía o bordón, outro facía a melodía, e hai 2000 anos alguén se lle ocurriu, non se sabe onde, poñerlles un fol. En cada sitio que tiñan o seu instrumento particular, coas súas características particulares, engadiuselle un fol, e quedou feita unha gaita de fol. Entonces, desde ese momento, desde hai 2000 anos, existen as gaitas de fol. Nos parecenos que é un instrumento típicamente galego, pero é un instrumento europeo. Hai gaitas, hainas aquí, en Francia, prácticamente en todas as rexións, hai na Bretaña, no centro de Francia, na Auvergne, en moitos sitios. E logo vas por la antiga Xugoslavia, por Serbia, por Croacia, por aí tocan a gaita. En Bulgaria tocan a gaita, en Turquía tocan a gaita. É un instrumento moi fácil de inventar. A documentación máis antiga que existe sobre unha gaita de fol, a documentación escrita, por suposto, atópase no Reino Unido, non? En Winchester, concretamente, e describe a gaita como 2 canas e un pelexo. A falta de recursos fai que boten man destas gaitas que non reportaban gasto algún. As facían eles e punto, un fol dunha ovella, unha vesiga dun porco, 2 canas e podían tocar. Como mínimo, o que podían era aprender e formarse. O seu fol, xa digo, suele ser ou de pelexo, de ovella ou de cabrito, ou a máis simple que é cunha vesiga de porco. Aproveitando a matanza, curábase a vesiga e logo se construían as gaitas para poder ser tocadas, non? Hoxe está totalmente recuperada e podemos facer concertos con elas, non?
Esta é a gaita de cana e concretamente a gaita de cana de Moaña, non? Non ten tanto que ver coa gaita común de hoxe en día porque é unha gaita moi primixenia. O seu sonido consígueno a través de un pallón, unha lengüeta sencilla. Ten un sonido roncoso e bueno, e o seu sonido é baixo e moi suave, non? We can't really be sure, but we assume at the moment that any sort of woodwind instrument with a reed comes originally from the Near East, from the Eastern Mediterranean, from Syria, Iraq, Iran, all these areas, and then moves out from there into East and West and so on. I was immediately struck by, in discovering the Galician gaita, how it appeared to be the same instrument as you find in medieval manuscripts. Where those drawings are credible and accurate, they show an instrument that is the gaita. And so I'm fascinated by that, and that the gaita appears to be the true descendant of an original European bagpipe. Nas cantigas de Santa María, de Alfonso X Sabio, temos un referente iconográfico moi interesante para o ámbito da música. De feito, o Códice dos Músicos, que é o que se chama o Códice E, que se atopa na Biblioteca do Escorial, contén varias miniaturas que representan instrumentos da tradición ou instrumentos que se asocian habitualmente á tradición, a marxe de que algunhas veces eses instrumentos poidan estar miniados dun xeito un pouco fantasioso, non? A idea de que as representacións das cantigas de Santa María de Alfonso X el Sabio son fantasías é cuestionada por algúns investigadores. Se unha cousa feita con tanto cuidado, como podía ser que representara instrumentos irreais ou fantasiosos? A min iso non me cadraba. E sobre todo porque en moitos dos instrumentos das cantigas reflíctense detalles musicais que poucas veces os artistas teñen acceso a eles. É dicir, por exemplo, que un laúde lle pintaran 9 cordas e lle pintaran 9 carabillas no carabilleiro. O que nunha miniatura tan pequena se lle puxera o plectro na man os que tocaban os laúdes, eso non me cadraba. Eu sempre pensei que eran instrumentos reais. Son dúas gaitas montadas nun mismo fol, para tocar en 2 tonos diferentes, ou, mellor dito, naquela altura, en 2 modos diferentes, en 2 alturas, ou sea, pois, unha máis aguda, outra máis tumbal, ou en modos musicais diferentes, non? Entonces, pois, asumindo esa hipótese, non? E asumindo que a representación era real, pois solamente faltaba mirar que altura máis ou menos tiñan os daquela edad, medir na fotografía, porque para min era unha fotografía dun instrumento musical, e poñerse a facela. Nalgún momento que eu me desviei da iconografía, non funcionaba. Entendes? Cando fun a distribuir, por exemplo, os buratos nestos punteiros tan longos, o normal agora sería distribuílos dun xeito diferente, é dicir, ocupando a maior parte do punteiro. E cando fixen así non funcionou. Tuven que poñelos como están representados no dibuixo, camando o tocador arriba de todo. Para mí, ese dibuixo era real. E aínda que isto non o demostra, sí que é un apoio moi importante para decir as iconografías das cantigas son de instrumentos reais. Antes das cantigas de Alfonso X Sabio temos algún referente na arquitectura románica, non? Hai algún exemplo que documentou Pablo Carpintero, que nos fala, por exemplo, de Santa María de Esposende, en Ribadavia, un capitel de Melide, que tamén contén un gaiteiro, que hoxe en día está no Museo de Pontevedra. Temos tamén algún sepulcro en San Domingos de Ribadavia, un capitel en San Francisco de Ourense, todos eles representan a gaiteiros. Ás veces o instrumento está
tocado por homes e ás veces está tocado por animais, non? Que é unha representación un pouco máis especial, non? Da figura do gaiteiro. Creo recordar, por exemplo, que no cadeirado de Lugo, feito por Francisco de Moura, aparece un raposo tocando a gaita. No mosteiro de Celanova tamén o coro ten algún instrumentista de gaita que ten unha forma un pouco zoomórfica, especialmente nas orellas. Incluso hai unha representación que a mí me chama moito a atención, que é unha representación dun gaiteiro que ten como aspecto de indíxena, que se atopa na sacristía da Catedral de Tui, que é de comezos do século XVIII. Pero, en xeral, a gaita case sempre aparece interpretada ou por pastores ou por anxos. Tanto na festa como nos oficios religiosos. Eran dous mundos onde ao longo da Idade Media podíamos atopar a gaita. Esta convivencia, podemos decir que, era simplemente tolerada polas autoridades religiosas que non lles convencía demasiado. A partir do século XIII convertiuse, buscou refugio na iglesia. Digamos, os gaiteiros, as marchas procesionais viviron durante nesas 3 centurias de época oscura dos valores de Galicia. O gaiteiro refuxiouse na iglesia, é dicir que a iglesia estaba en todo. A música era un componente fundamental na religiosidade, fose la pagana máis cristianizada, fose como fose. Eu teño visto documentos como se pagan aos gaiteiros, a pandereteiros, era considerado unha profesión. A partir, sobre todo, do século finais do XIV, XV, XVI, os instrumentos de vento se asociaban ao que se considera música heráldica, música que representaba a grandes familias, aristócratas, incluso a burgueses que tiñan alto recoñecemento. E aí temos unha tradición moi interesante, que é a tradición dos vilancicos en galego de finais do século XVIII, que a encetou o mestre de capela compostelán, Melchor López, que lle puso música a unha serie de textos escritos en galego. Está un pouco en relación con esa figura do gaiteiro pastor, do gaiteiro que se achega ao pesebre do neno Xesús para loalo, que é como unha especie de solapamento entre tradición culta e tradición popular, que ademais enriquece moitísimo que a nosa historia, fai que sexa precisamente un dos primeiros exemplos de música escritos con texto en galego da historia da música en Galicia. Xoán Manuel Pintos publica A gaita gallega no 1853, unha obra escrita en galego, castelán e latín que foi precursora do rexurdimento literario de Galicia. 10 anos despois, no 1863, Rosalía de Castro inclúe un poema co mesmo título, A gaita gallega, na súa obra máis representativa, Cantares gallegos. No 1884, a escritora Emilia Pardo Bazán é nomeada na Coruña presidenta da Sociedade del Folclore Gallego. Era un colectivo de persoas moi diverso, porque había republicanos federalistas, había xente máis conservadora, pero todos xa falaban desto que estamos a falar agora, da importancia de recuperar toda a cultura oral, tradicional, estes costumes, estas ritualidades, e realmente foi unha sociedade de mellor funcionamento na península, peninsular e europea. Foron recibidos en Francia e considerado o seu programa o mellor programa europeo. É un movimento folclórico que é internacional e que ela capta moi pronto, meteo na súa tertulia e incluso chegan a proxectar o que vai a ser despois a Real Academia Galega con outra orientación. Na segunda metade do século XIX, incluso un pouquiño antes, hai unha vontade por parte dos intelectuais galegos de recuperar esa tradición, de buscar eses elementos que fagan da rexión galega ou do territorio galego algo cunha idiosincrasia propia.
E precisamente este caldo de cultivo é o que vai dar lugar a ese movimento cultural xeral que é o que coñecemos como Rexurdimento, que popularmente se coñece máis polas súas implicacións literarias, coas aportacións de Rosalía, de Curros e de Pondal, pero que a nivel musical tamén ten moita relevancia. Houve en toda Europa unha recolleita sistemática de todo isto, non? Os contos de Grimm recolleronse neste espírito, non? Este espírito aquí chegou un pouco máis tarde, chegou na época de Murguía, non? na época de Castro San Pedro, na época desta outra xente, non? Empeza a suscitarse esa idea, non, de recoller con afán coleccionista, en principio, todas esas melodías populares, tradicionales, que estaban no saber do pobo, eminentemente rural. O Rexurdimento de mediados do século XIX introduce a figura do gaiteiro na literatura e converte a gaita nun elemento simbólico do país. O gaiteiro é unha cousa que non se lle atopa exemplo. É a alegría dos valles, dos montes e dos outeiros, da xente se o consolo e o solace recreo, e dos tristes corazóns quita os pesares por dentro. Pintos repara por primeira vez que o gaiteiro, que le escribe con mayúscula, o gaiteiro é o músico que interpreta a verdadeira voz de Galicia. Así como para Eduardo Pondal, anos despois, cando escribe a letra do himno galego que titula Os Pinos, os piñeiros, cando son azoutados polo vento, interpretan unha canción que é a verdadeira canción que debemos oír para sermos vós galegos. Pintos en 1853, cando se imagina o gaiteiro, imagina como intérprete da verdadeira música de Galicia. Quen escoite a gaita do gaiteiro está escoitando a voz profunda de Galicia, a voz de sempre, a voz dos antepasados, a voz das reivindicacións, a voz das inquedanzas, a voz das esperanzas. Este é o gaiteiro. No libro Cantares Gallegos hai un poema que se chama A Gaita Gallega, e a gaita gallega é a resposta que Rosalía fai a un poema de Ventura Ruiz de Aguilera, poeta salmantino en castelán, titulado La Gaita Gallega. En ese poema, Ruiz Aguilera, oindo tocar a gaita, non sabe se a gaita canta ou chora. E Rosalía respóndelle estrofa a estrofa e acláralle: chora. Chora pola emigración, chora pola marxinación, chora polos problemas que hai en Galicia. Polo tanto, está politizando a gaita. Galicia, ti non tes patria, ti vives no mundo soia, e a prole fecunda túa se espalla en errantes hordas, mentras triste, solitaria, tendida na verde alfombra, o mar esperanzas pides, de Dios a esperanza imploras. Cando en 1877 Curros Enríquez escribe o seu gran poema O gaiteiro de Penalta, gaiteiro, dicía el, non gaiteiro, e resulta que o gaiteiro de Penalta, que é tamén unha especie de Don Juan, é un tipo que ten moito éxito coas mozas nas festas, tipo galante, un tipo que sabe piropear, un tipo que fala ben, un tipo que toca ben a gaita, pero a súa gaita nalgún momento xeme. Tocaba e cando tocaba, o vento que do roncón polo canuto fungaba, dixeran que se queixaba da gallega emigración. A gaita galega comeza a vivir unha das súas mellores épocas. A revista Galicia Moderna, editada en Pontevedra, recolle no 1897 ese ambiente de optimismo. A Antonio Castiñeiras, el fresco según unos, el vallo según otros, debemos la conservación en toda su pureza de la alborada. A Juan Míguez, el de Ventosela,
debemos la adaptación de la gaita a otras composiciones nacionales. A Rilo debemos la ejecución irreprochable de la muiñeira sin variaciones extrañas. A Rogelio Rodríguez, el de Carballiño, debemos el clasicismo gaitero. El fresco personifica el entusiasmo, Ventosela la ejecución, Rilo el amor al arte y Carballiño el estudio de los buenos modos. El fresco se contenta con el aplauso rural, Ventosela aspira a la gloria eterna, Rilo apetece la aprobación de los doctos y Carballiño tiende a la popularidad. A finais do século XIX e principios do XX había unha zonificación clara das gaitas. Por exemplo, na provincia de Pontevedra e na provincia da Coruña tocábase, mira, aquelas gaitas que están xusto detrás de min, aquelas dali, que son as gaitas de ronquillo, que son gaitas que teñen un bordonciño pequeno, que afina no quinto grado do punteiro, e esas tocan en pechado. Entonces estaban na provincia de Pontevedra e na da Coruña. Despois, na provincia de Ourense, en toda a zona de Lugo, e xa seguindo para Asturias e Portugal, tocábase a gaita de tipo medieval, é dicir, a gaita que só ten un roncón e un punteiro, nada máis. E nesa grande zona, tocábase en aberto ou en pechado. En Portugal, no sur de Galicia, hasta a mitade de Lugo, máis ou menos, tocábase en aberto, e de aí para arriba tocábase en pechado. No centro de Galicia había este tipo de gaitas. Nas comarcas de Arzúa e Terra de Melide conservouse esta gaita, que é a gaita de 4 voces, que ten 3 bordóns, estes 3, que sonan. E en esta zona tocábase en pechado tamén, con este tipo de gaitas. Despois había outra zona, que era o sur de Galicia, a zona de Tomiño e o Baixo Miño, onde se conservou aquel tipo de gaita dali. Ves, esta gaita que ten un barquín. Ves? Non se lle sopla coa boca, senón que se lle sopla con este fol que hai aquí, con este fol. E esa conservouse, que é unha gaita moi antiga, seguramente pois naceu no século XVI ou así. Se eu toco aberto, o que significa é que abro os dedos un por un, ves? Hacia arriba. Daste conta? Para dar as diferentes notas, para subir na escaleira musical, levanto os dedos así. Sí, bueno, hasta deixalos así, abertos de todo, que aquí está a gaita suxeitando o punteiro, non? Sin embargo, no pechado, o que sucede é que os dedos de abaixo van quedando pousados no punteiro. Daste conta? Para dar as diferentes notas, teño os dedos de abaixo pechados. Entonces, iso que se chama tocar pechado. Entonces, en Galicia hai unha zona grande que é de toque pechado, que é a zona da provincia de Pontevedra, da Coruña, e despois sigue por Asturias e Cantabria, e hai unha zona grande de tocar aberto, que se corresponde seguramente coa mitade de Lugo, mitade sur da provincia de Lugo, toda a provincia de Ourense e baixa por Portugal e por Zamora, onde non nos quedan restos, por lo menos nestes últimos 100 anos, de toque pechado. Non quere decir que unha dixitación sexa mellor que a outra, teñen posibilidades diferentes de expresión e polo tanto non son incompatibles. Hai gaiteros que poden tocar en pechado e poden tocar en aberto e iso é unha riqueza. E tamén cando esa gaita que camiña durante un montón de séculos en solitario atopa novos compañeiros de viaxe. Aquí ten moita importancia para estes novos compañeiros de viaxe o feito de que aparezcan en vilas e en cidades de Galicia un montón de bandas e de formacións de música. Enseguida que se forma a primeira banda de música en Galicia, que parece ser que foi a Lira de Ribadavia, enseguida sale un músico da banda e se xunta cun gaiteiro, que neste caso era o Ventosela. Entonces xa forman un cuarteto, pero forman un cuarteto de gaita, clarinete, a caixa, que saliu da banda tamén ao lado da gaita, e o bombo tamén, que é un instrumento desa época. Naquel momento xa había gaiteiros que incorporaban novos xéneros á música de gaita, non? Pois que tocaban arias como o gaiteiro de Ventosela, e outros que se mantiñan máis no repertorio tradicional, por muñeiras, xotas ou foliadas ou alboradas, ese tipo de repertorio, non? Ventosela, naquel momento xa usaba gaita con chaves, por exemplo, no punteiro. Outros gaiteros, como por exemplo Faustino Santalices, falaban de que non eran amigos de usar as chaves no punteiro. Foi un revolucionario. El conocía todas as formas, tocaba pechado,
aberto, engadiulle chaves ao punteiro, como dicía, foi moi criticado na época, nos concursos de gaitas ganaros todos, excepto un, debe participar como nos 50 concursos, era un virtuoso de gaita tradicional. Chegou un momento que viu necesario abrirse, engadiu o clarinete, o bombo, fixo aquel cuarteto para tocar música bailable. Era un gran conocedor da gaita, abriulle unha nova dimensión. Decían Ventosela, Ventosela, moita chevería na canivela. Quería decir que Ventosela, como as súas gaitas, que tocaba hasta aquel momento eran gaitas co sistema musical antigo, non se acomodaba o clarinete, o sistema musical dos clarinetes que había naquel momento, que fixo Ventosela foi xunto dun artesán e dixo, construílle un punteiro para poder tocar con este clarinetista. E o home construíu o punteiro, pero non lle daba os cromatismos, é dicir, os sostidos e os bemoles. Entonces o artesán fixolle un punteiro con chaves. Dende entón, e isto trouxolle moitísimos problemas, Ventosela pasa a ser unha figura controvertida, pasa a ser unha figura polémica. Estas cousas é normal que pasen moitas veces cando un sale do illamento e aparece esa fusión, aparece o cruce de camiños, as novas influencias, é algo perfectamente explicable. In the Baroque period, the musical range hugely expanded, so that you went from the 8 or 9 notes of a woodwind instrument into instruments that produced 3 octaves or 4 octaves and so forth. And so this was the big change. Now, of course, bagpipes, whether it's in Galicia or in the Gaeltacht, in the Gaelic area of Scotland, some piping traditions have added keys to the chanter. The Irish Uilleann pipe, for example, very sophisticated Baroque type of instrument. But what is interesting is that either end of this Atlantic corridor in Gaelic Scotland or in Galicia, we still have the simple tonal range of the fingers of the two hands and of the single octave. So that commonality, I think, is very important, and maybe that's what makes piping particularly special. A partir de cando a gaita se engadiu o ronco, final do século XIII, o punteiro tubo melódico, digamos, funciona en relación aos sonidos do ronco, de tal maneira que ten unha perfecta armonía calquera nota do punteiro. Sin embargo, a partir do temperamento igual na gaita, pois, digamos, houbo que olvidarse un pouco desa escala primitiva. Cando un gaitero moderno que non ten nin idea das cousas do pasado lle pos unha gaita dai 200 anos que ten unha afinación con ela mesma perfecta, de repente descubre que a gaita coa que está tocando, que el pensa que está perfectamente afinado, de repente descubre que non, e dáse conta de que o sistema temperado moderno é un sistema convenientemente desafinado, pero que a afinación perfecta dunha gaita xa fora conseguida facía 200 anos, e a afinación das gaitas modernas non é perfecta, é boa para tocar cun acordeón, cun piano, cun clarinete, pero non é boa a afinación para unha gaita con ela mesma. Está claro que na súa época Xoán Míguez, o gaiteiro de Ventosela, foi un artista famoso. O patriarca das letras galegas, don Ramón Otero Pedrallo, tiña o recordo de cativo de ver o Ventosela desembarcando no porto de Vigo despois dunha exitosa actuación en La Habana. Desembarcou unha verán o gaiteiro de Ventosela. Acolleuno como a unha tormenta o aplauso de miles de persoas e o estrombar multiplicado nas escumas soantes dos ecos de centos de bombas e ledo surrir festeiro de foguetes. Díxose ter vestido do barco con levita e sombreiro de copa, o ombreiro a gaita milagreira e na man, como símbolo de habanero, unha cotorra na súa gaiola. De Ventosela é claro que non existe ningún tipo de grabacións. Sin embargo, sí que temos, por exemplo, unha que outra fotografía, existen tamén documentos, partituras das súas composicións, pero, fundamentalmente, todos podemos asegurar que Ventosela era unha persona innovadora, atrevida, unha persona realmente original.
Resulta moi curioso que as iniciativas modernizadoras do Ventosela fosen criticadas sobre todo nas cidades e por personaxes tan relevantes como o boticario e tamén gaiteiro don Perfecto Feijóo, o impulsor de Aires da Terra, o primeiro coro de Galicia. Aires da Terra xa viña traballando durante estes 2 últimos decenios do século XIX, pero non se deu a coñecer ata principios do XX. Digamos que foron reservando o seu traballo porque en parte tiñan moita crítica o seu redor. Eles pertencían a unha cidade, a cidade de Pontevedra, entón este tipo de expresións musicais non eran moi ben vistas, especialmente polos estratos económicos máis altos da sociedade pontevedresa. A aparición dos cafeteatros, dos teatros con moitas zarzuelas, obras de fora e tal, uns intelectuais buscan facer unha especie de espectáculo galego, non? Cando empezan os coros galegos, empeza a facerse música de gaita para escenarios. Aí é un pouco onde nacen digamos, os modelos dos coros, do tipo de cuarteto de gaitas, o tipo incluso de vestimenta do que se considera o traxe tradicional galego. O reseñable deste grupo é que foi o que fixo a primeira grabación histórica que coñecemos deste tipo de agrupacións cunha compañía, creo que é a Compagnie Françoise du Gramophone, compañía francesa do gramófono, que lles editou, lles publicou a primeira grabación, que foi en torno a 1904, creo recordar. E a partir desde aí foi cando eclosionou todo este movimento dos coros galegos. Con funcionarios, señoritos e fidalgos, a cidade o pé do Lérez era unha referencia do galeguismo dos anos 20 e 30 creado ao redor da xeración Nos. Unha cidade que non era fermosa, tiña quizá un exceso de pedra, de murallas, de edificios con moita carga de pedra e demais, e que non hai descripcións de que Pontevedra fora unha cidade fermosa. Pontevedra, as aforas, os franceses, un dos mariscales franceses que veu a facer a ocupación, dixo: Pontevedra, la belleza de tus alrededores te ha salvado. Hai un ambiente sorprendente que durou poucos anos. Chega a haber varios xefes de goberno que se non son pontevedres, se son moi pontevedres. Non son Montero Ríos. Hai, por outra parte, ministros múltiples que moitos veñen a vivir aquí, sobre todo verán, pero que son xente, como pode ser Echegaray, que ademais da súa función teatral, é un enxeñeiro moi importante, que é unha muller despampanante, traía todo a Valleclán. Pontevedra era unha cidade divertida, unha cidade onde había un interés grande pola cultura. E todo elo tiña así un núcleo bastante importante que era a botica de Feijóo. E ali se discutía, se debatía, se intercambiaban opinións. E un personaxe realmente querido e apreciado, famoso entre comillas, era o Loro Rabachol. En torno a él gravitaba todo este mundiño de personaxes que debatían, que coloquiaban, que discutían sobre a cultura e sobre todo aquilo que tiña relación co folclore e a música. Perfecto Feijóo sería un home apaixonado, non, pola tradición, non, polo propio. Empezou a articular xunto cos seus amigos en torno aos anos 80 do século XIX unha serie de pezas, interpretacións, precisamente para recuperar esa vida rural ou ese sentimento rural que él asociaba precisamente con ese sentimento de pertenencia ao pobo galego. Sendo boticario e todo eso, as rimas é un gaiteiro de pollo, el quere aprender a tocar a gaita, quere aprender a tocar a gaita, quere aprender a facer a gaita e tal. Pero todo eso todavía está nun círculo moi pechado, moi tal. Víctor Sainz Armesto, que
que era entonces un rapaz moi novo, pero sempre con unhas ideas curiosas, non? Empeza a convencelos de por que non facer a vestimenta, como facían os gaiteiros clásicos, que ian vestidos de outra maneira, ian vestidos de gaiteiros. E todo iso vai callando porque é un grupo socialmente moi situado. É dicir, que non colle a gaita aquí un gaiteiro popular dunha aldea, un señor boticario. As actuacións de Aires da Terra pronto se convertiron en si mesmas en un auténtico acontecemento. Alí acudían dende xente do mundo artístico ata altas personalidades da cultura. Tiñan esa capacidade de unir a todo o mundo. En Castelao tamén viña desde Rianxo, incorporábase a Aires da Terra, cantaba canto se cantaba e facía caricaturas, non, nos intermedios das actuacións. Tiña mascada a caricatura de Perfecto Feijóo, a caricatura de todos eles, podía entonces debuxaba pero tamén Emilia Pardo-Bazán, a Valle-Inclán, a tal, que non a ser Valle-Inclán andaba por as rúas tamén de Pontevedra, a Castro San Pedro, a tal. Entonces, e a xente, claro, que ben tirado está, que tal, entonces, mentras se cambiaba un pouco o decorado, ou mentras descansaba un pouco, actuaba Castelao. E cantaba con o grupo, porque tamén se caracterizaba como eles, e cantaba con o grupo. Os coros que siguen un pouco a estela de Aires da Terra, bueno, pois son moitos coñecidos, algúns aínda están hoxe vivos, diferencias, como por exemplo de Ruada de Ourense, non? Acórdame, pois, Toxos e Flores, de Ferrol, Cántigas de Garimos en Santiago, Cántigas da Terra en Coruña, Cántigas de Aturuxos de Lugo, por exemplo. Son todos coros que o que fan é utilizar esas vestimentas tradicionais, eses instrumentos propios da tradición entre os que se conta a gaita, e van artellar espectáculos que incluso ás veces, bueno, pues nos sorprenden pola luz, polos escenarios, pola escenografía, non? Terá moitísima pegada, non solamente aquí en Galicia, senón máis ao lado Atlántico. O mundo da emigración é fundamental para entender digamos, o desarrollo da cultura, tanto da gaita como da literatura. Alá se chegou a facer moitísimas máis grabacións e se fixo algo moito máis comercial que non había tanto diñeiro, digamos, eu creo que estábamos moito peor económicamente na primeira metade do século XX, por exemplo, estuvo moito peor Galicia que Argentina, e se publicaron moitísimos discos en Argentina. Por exemplo, o sello Hermífono sacou cantidade de grabacións tanto de cuartetos tradicionais como de rondallas de música galega, como de orquestas que cantaban en galego, e eran discos que aquí non salían porque imagínome que onde había o poder económico para compralos era lá. Entonces a verdade é que é un mundo, sobre todo, máis que por estudiar, por publicar. Había moitos gaiteiros en Cuba, había moitos gaiteiros en Buenos Aires, hai abundante discografía, especialmente Manuel do Pazo foi esa vinculación do pasado que nos transmitiu unhas grabacións fantásticas xa de principio de século, que emigrou alá, vivir profesionalmente da música, construir as gaitas, foi a primeira banda de gaitas que houve de gaitas galegas. Foi un gaiteiro moi recoñecido, de grabacións posiblemente foron incluso un pouco anteriores ás dos gaiteiros de Sotelo, e tamén era un nome de moitísimo prestixio, pero sempre unido un pouco a posibilidade de acceder a esas grabacións e de ter esa trascendencia mediática que normalmente o gaiteiro de a pé non tiña.
O feito de que moitos dos nosos antepasados do século XIX e XX, me estou referindo non aos ancestros, estivesen vinculados á emigración, tivesen que estar, pois eso, ben sexa en Centro Europa ou ben sexa alén do Atlántico, motivou que considerasen a música propia de Galicia con un sentimento especial. E eu penso que ese sentimento se foi transmitindo de xeración en xeración. É unha opinión persoal miña, dicir, creo que a gaita en si mesma pode chegar a emocionar precisamente por esa lei da experiencia, dicir, porque desde sempre estivo aí e foi un instrumento pois que desde sempre foi considerado como a ponte ou a unión con esa terra anhelada, esa terra que estaba lonxe mentres os nosos ancestros emigrantes estaban pois traballando para conseguir un pouco máis de pan, non? Históricamente, o disco Aires da Terra está académicamente considerado como a gravación máis histórica da música galega. Se situaría no ano 1904. Pero aquí hai unha rama de historiadores que incluso indican que pode existir unha grabación máis antiga, que é unha grabación que fixo a coral El Eco da famosísima Alborada Galega, que incluso sería do século anterior. A seguinte grabación en importancia xa nos levou un poquinho máis adiante no tempo, en torno ao ano 1927, e nos situaría noutro lugar, en Ourense, nunha grabación onde participarían distintas voces e diferentes artistas. Aí, por exemplo, estaría a Coral de Ruada, estaría o Gaiteiro de Soutelo, estaría Faustino Santalices. Faustino Santalices, naceu no ano 1877, faleceu en 1960, e é un referente a nós como ourensáns, por suposto, pero a nivel galego, el fixo unha das primeiras grabacións de dúo de gaitas, foi un destacado artesán de gaita galega, el chegou a facer máis de 100 gaitas, creou o primeiro taller escola de instrumentos musicais galegos en cada Deputación de Lugo nos anos 50, e iso é un punto importante de destacar porque hasta aquela época a artesanía da gaita pois moitas veces eran carpinteiros ou outro tipo de artesáns que as facían un pouco pois particularmente, que as vendían, que non compartían os seus coñecementos con outros artesáns, pero Faustino Santalices, posiblemente porque o seu oficio era secretario de Gobernación, pois tiña esa teima de que os seus saberes na construción da gaita pois que se perpetuaran. Fixo esa labor do personaxe ilustrado, culto, que foi capaz de levar a zanfona aos cantos de cego, os seus romances a escenarios inéditos das clases máis altas. Moito me miras, rapaza, moito me chuscas ollo. Faustino Santalices era un perfeccionista e, por suposto, tradicionalista, un home terriblemente meticuloso. Contan aqueles que o coñeceron que tiña unha mala baba, unha capacidade de cabreo intensa cando escoitaba, aínda que foran uns metros de distancia, unha gaita mal afinada, que iso tiña capacidade de sacalo totalmente de quicio. Casi todos los gaiteros hacen insoportable el llamado dulce y melodioso instrumento. Construida y afinada metódicamente, la gaita, en vez de ser agria, desabrida y gritona, es un instrumento viril pero dulce, cuya voz tubulada tiene preciosas e insospechadas sonoridades. Santalices foi un excelente gaiteiro e constructor de instrumentos. Introduciu madeiras exóticas, construiu ferramentas, ideou plantillas de punteiros con precisión matemática e, pese a todo, a figura de Faustino Santalices vai asociada á zanfona. Cando lles pican as costureiriñas. Santalices é un pouco a cabeza visible da recuperación do instrumento, porque prácticamente desapareceu do mapa. Se tomamos como referencia os cancioneiros, o cancioneiro de Castro San Pedro e demais, cancioneiros que albergan centos de pezas, e vamos a ver cantas están referenciadas a unha recolleita de alguén que tocara a zanfona, son mínimas. Estamos falando de 10 pezas como moito, non? Frente aos centos de música vocal e de gaita. Estaba desaparecido en combate. El se interesa por este instrumento,
descubre, por exemplo, que no órgano da Catedral de Compostela hai un registro que leva o nome de zanfona. Empeza a indagar un pouco e empeza a descubrir zanfonas na provincia de Ourense descubre bastantes, non? Era curioso a veces a maneira tamén que tiña de facer restauracións. Ele acabou menos tocando 3 e era como se fora un pouco facendo Frankenstein das zanfonas que iban caendo na súa man, non? Pues realmente, sin Faustino Santalices tamén poderíamos estar falando de outro panorama completamente diferente, non? E hoxe estamos no 2015 con varios mestres que están facendo unha importante labor de divulgación e de educación e podemos falar de que é un instrumento que está normalizado. Evidentemente non é a gaita, pero estamos falando de que hai varios centos de persoas tocando a zanfona no país, non? Que somos agora mesmo probablemente o segundo país de Europa no que máis zanfona se toca despois de algúns departamentos de Francia. 1916. Alfonso Rodríguez Castelao participa de actor na primeira película de ficción producida en Galicia, Miss Ledia, que dirixiu o fotógrafo Xosé Gil e foi rodada na Illa Batoxa. No 1920 créase en Ourense a revista Nós, que lle dá nome á xeración de persoeiros integrada por Otero Pedraio, Vicente Risco, Florentino Cuevillas ou o propio Castelao, entre outros. E no 1924, 4 anos despois, os mencionados intelectuais asisten en Santiago de Compostela á proclamación de Avelino Cachafeiro e Soutelo de Montes como o mellor gaiteiro de Galicia. Vai a muñeira de Chantada. No 1924 en Santiago, o célebre concurso primeiro de lingua, claro, aí van todos. Aí estaba Otero Pedraio, aí está Vicente Risco, aí está Figueiredo Valverde, na súa primeira estampa galeguista, o sea, todas as grandes figuras están aí pois para proclamar o seu orgullo de ser galego, para demostrar que a lingua galega é unha lingua culta e válida, non? E aí é onde se consolida, digamos, a gran fama de Avelino Cachafeiro, e máis do seu irmán Castor, pero vamos, basicamente Avelino Cachafeiro como o gran gaiteiro de Galicia, o mellor gaiteiro de Galicia. Tivo a gran fortuna, non? Para demostrar o importante que era isto, de ter de cronista do triunfo a Castelao. Na mentras a colá en baixo rebulen as xentes con acontecementos inventados polos homes e aquí na montaña a xente siguen rebulindo con acontecementos da natureza. Un día de choiva fai falar máis que un troque de réxime político. No concurso de gaitas de Santiago presentábase o gaiteiro de Soutelo e este acontecemento extraordinario preocupou a xentes como se fose un acontecemento da natureza. Aquí era unha paisaxe árida, abrupta, non áspera, incluso unha terra delimitada por uns cuantos montes, Seixo, Costolla e Candán, onde nace o río Lérez, pero que culturalmente ten un peso especial porque ali no 1135 fundouse o mosteiro de Acibeiro, que hoxe felizmente restaurado, que significou pois un gran foso de cultura para toda a xente de ali. Prácticamente ali, vamos, xa no século pasado non había analfabetos, o sea, a xente preocupouse moito da cultura. Nas carballeiras da terra de Montes, aquelas fragas, pois é onde ele aprendeu, foi o seu conservatorio, non? Nomear o gaiteiro de Soutelo como nomear con unha alta autoridade en algo, non? En este caso é a gaita, non? Sí, está, porque, bueno, xa solamente unha peza xa era suficiente, que é a muñeira de Chantada, que é un emblema tamén do noso país, non? Nesta grabación dos gaiteiros de Soutelo, datada en Ourense no ano 27, aparecen 12 pezas. Por suposto, aí está a famosísima muñeira de Chantada. Ao lado do pai aparecen os tres fillos. Está Avelino, está Bautista e está Castor. E aquí é onde xurde pois unha moda
que chegaría despois a prolongarse bastante tempo, que sería unha novidade, que eran os famosos cuartetos, onde aparecían pois o tambor, aparecía tamén o bombo e, por suposto, as dúas gaitas. O Soutelo era unha sonoridade especial e iso que chegaba a nós, que non chegaba directamente, senón que chegaba a través do vinilo e con grabacións pois, de moitos anos que xa non podes percibir da mesma maneira, pero hai algo aí que transmite, que chega a tripa, non? Que é algo moi directo. As grabacións do ano 28 que fixeron se poñen hoxe en día e bueno, pues, lograban estéticamente algo moi agradable, cuidaba moito a afinación, as voces funcionaban perfectamente, o conxunto funcionaba, de feito, así se explica que foran tan populares na época e tan, digamos, recoñecidos. Xantilve, Palla Mallada, os Montes de Lugo, son decenas os gaiteiros célebres, pero todos eles teñen en común o feito ese de que poñen de moda isto de formar cuartetos, que era un pouco a tendencia dominante e tamén o que o público lle gustaba. Moitos grupos copiaron a súa estética, non? Copiaron pois, o tamboril, o tambor tradicional, encordado, en vez de a caixa que se estaba usando bastante, pois, procedente das bandas de música, moito máis fina. Incorporaron pois, tamén o dúo de gaitas como o modelo canon de formación tradicional. Marca un cambio na concepción do gaiteiro solista con percusión tradicional, tamboril, incluso somentes, ao que se dá en chamar o cuarteto tradicional, a facer máis dunha voz na gaita, e ademais que o fixeron moi dignamente, moi ben. A idea de tocar con dúas gaitas non está clara se foi deles, porque outros músicos, como por exemplo os pachecos de Mondoñedo, que eran músicos da capela da Catedral de Mondoñedo, eu creo que xa tuveran hai algunha foto anterior aos Soutelos onde eles están tocando con dúas gaitas. Pero que sí é certo que eles popularizaron ese sistema de tocar con dúas gaitas, e popularizaron a un nivel que non te podes nin imaginar, era unha xente famosísima. Foron prácticamente os primeiros en armonizar, foron os primeiros en facer terceiras na gaita, crearon tamén os contrapuntos, digamos que foi unha forma nova de enfocar a gaita. Eles foron os primeiros en tocar o modo menor na gaita, como a maneira de chantada. E o repertorio é un repertorio de moda, fundamentalmente, se racharon un pouquiño co repertorio tradicional e eles facían pezas novas, o sea, incluso compoñían pezas novas, tamén tocaban pezas tradicionais. Entonces, quero dicir, avanzaban, non é que tuveran un repertorio solo, tocaban, pois eso, rumbas, pasodobles, mesturaban pasodobles con muñeiras, facían o que lles apetecía e o que pensaban eles que a xente lle podía gustar. Moi ben feito. A historia dos gaiteiros de Soutelo está chea de romanticismo e de lendas. Triunfaron nas grandes cidades españolas e da emigración, tiñan coche grande, traxes de gala, eran profesionais que vivían da súa música. O comezo da Guerra Civil colleunos en Barcelona, camiño das Olimpiadas de Berlín. Volveron con dificultades a Soutelo e aquí deixáronse borrar polos novos malos tempos. A Guerra Civil acabouse todo, a exaltación do galguismo, dos seus símbolos, como era a gaita, pois acábase. Eu diría que a partir de aí, el ainda sigue tocando, algún tempo máis, non? Pero, lóxicamente, xa non vamos en festas familiares e por aí, ou sea, a gaita desaparece das festas e das costumbres así masivas, non? Xa ao final da súa vida, Avelino Cachafeiro optou pola poesía. Eu, máis alado morrer e rexurdirei tocando a gaitiña, na longa gaiola do vento co froleo da alma miña.
Eu conocino xa maior, vamos, pero un tipo apuesto, debía medir un 80 facilmente, non? Por aí, fornido, o sea, non un obeso ni eso, pero vamos, un hombre fornido, lógicamente facía falta vos pulmós para todo eso, uns ollos azules, moi boa estampa, un bigote impresionante, non? E un humor permanente, o sea, era un home que inspiraba confianza. Dende a Guerra Civil eran moitas as persoas que pensaban que o gaiteiro de Soutelo nunca existira, que era un mito. Iso non deixa de ser testemunha de que as lendas existen e que ás veces teñen moito que ver ca realidade. A gaita non é un instrumento calquera, a gaita é un instrumento que transmite emocións e forma parte da nosa vida, especialmente en Galicia. A gaita foi quen fixo a música do pobo. Só ela, a música. Tamén había canto, que cantaban as mulleres ou os homes ou quen fora, pero a música era feita principalmente con gaitas, sempre, desde hai miles de anos. Quizáis os cantos populares sexan tamén moi característicos de Galicia, pero iso é máis difícil de representar con un simple golpe de vista. Entón, a gaita se fixo, bueno, pois eso, un emblema. A gaita é un ave fénix, o sea, despois de calquera período de baixeza ou de pois que se retrae e se toca menos ou é denostada, inmediatamente renace con forza. Iso é así históricamente. Por algunha razón é unha sonoridade que a xente lle atrae. Non é extraño que desde Pintos a gaita sexa fundamental, e non a zafona, e non as pandereteiras, e non calquera outro instrumento.